boas noites, saúdos e sean benvidas e benvidos á información en Estrada Televisión este xoves marcado, entre outras cousas, pola presentación de unha campaña de Nadal de ACOE que de alguma maneira empeza xa a mover ficha de cara ás festas que se aproximan. Día de hoxe, por certo, tamén, con un pleno no que a Arestora debe estar celebrándose, ou a piques de rematar un pleno prácticamente de trámite, pero no que ia fora, por suposto, de calquer outro debate político, xa que houbo unanimidade entre todos os grupos, unha moción na que se insta a, neste caso, Xunta de Galicia para que non conflúan a Feira do Moble da Estrada e a Semana Verde de Silleda. Ten, evidentemente, a aprobación garantida e, polo tanto, levarase esa moción a Xunta de Galicia, aínda que continúa aberto o debate en canto a cando se vai celebrar a Semana Verde en Silleda. A Feira do Moble de Galicia está claro que será en setembro. En todo caso, hoxe a moción está en riba da mesa e o pleno decidirá. Por outro lado, tamén hoxe chegarémonos a unha entrevista que temos con unha persona amiga desta casa que ademais vai presentarnos un festival que terá lugar o día 7 ás 7 da tarde. O 7 como punto de referencia. E, se saben vostedes, o certame de xoves intérpretes solistas José Valcárcel. Agora lles contamos toda a información, pero antes, en titulares e como cada día, recopilamos os principais argumentos que nos ocupan a partir de agora en Estrada Televisión. Empezamos tamén xa de inmediato a traballar na campaña de Nadal, que como sabedes é a campaña que centra toda a actividade do colectivo en todo o ano, a parte da campaña que hai na primavera. Pensamos facer, volver un pouco ao sistema tradicional dos bonos de compra, en torno aos 6.000 euros sortearemos, o que quere decir que imos garantizar que... A Delegación Provincial do Instituto Nacional de Estadística remitía unha nota informativa ao Concello da Estrada sobre a realización do censo agrario que se está a levar durante estes meses. Este tipo de actividades para poder homologalo, acreditalo e que por ano tamén este representado no certamen a Consellería de Educación, que é un punto importantísimo, porque se os xoves intérpretes que están facendo o seu currículum teñen a posibilidade que esta interpretación ou gañar este premio veña acreditado e, como digo, firmado e cunhado pola Xunta, pola Educación, vai ser importante para que medre o número de participantes e posibilmente Unha alimentación exeitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmás Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un produto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmás Picaño queremos axudalo. A mellor terra dá o mellor froito. A selección e o control en cada paso garanten que chega a ti da mellor forma. Pataca de Galicia, o corazón da terra. A COE presentaba esta mesma mañá pois o que será, ou polo menos os preparativos do que son a campaña de Nadal. O Nadal está aí arriba e, lóxicamente, dende o comercio estradense móvese ficha. Unha das cousas que se incorporan é unha pista de xeo para que os máis pequenos poidan disfrutar e tamén, por que non, algún máis grande. En todo caso, falaba precisamente para Estrada Televisión o presidente de a COE, Xindo Villamayor.
Empezamos tamén xa de inmediato a traballar na campaña de Nadal, que como sabedes é a campaña que centra toda a actividade do colectivo en todo o ano, a parte da campaña que hai na primavera. Pensamos facer, volver un pouco ao sistema tradicional dos bonos de compra, en torno aos 6.000 euros sortearemos, o que quere dicir que imos garantizar que 6.000 euros como mínimo a través da asociación se gasten no comercio de proximidade asociado e, en outras unhas actividades eu creo que moi interesantes, e seguimos lle dando voltas pois a xa famosa pista de xeo, que creo que sería un punto de inflexión para as actividades e toda a programación do Nadal. Pero é unha actividade cara, pero esperamos contar co apoio do Concello de algún tipo de colectivo para quitalas para diante. Por certo que a COE tamén pon en marcha nestas datas, é ademais importante facelo así, un convenio de alguma maneira integración para as persoas que teñen problemas para eso, para a súa propia integración. Falamos de un convenio co Centro Abraña, ese centro para discapacitados que se atopa en Berres, que xa vostedes coñecían, posto que fixemos unha visita ali, acompañando precisamente a directiva de ACOE, e de principio tratase de que se integren laboralmente algunhas das persoas que se atopan nese centro. Hoxe a Asociación de Comerciantes ven de rematar prácticamente un convenio que tiñamos iniciado os seus trámites, por decirlo de alguma maneira, na primavera coa Asociación Abraña de Berres, que, como probablemente saiban, é un colectivo de persoas con discapacidade, concretamente con síndrome de Down. No mes de maio, creo que fixemos unha visita ás súas instalacións, e, ali, a parte de darlle contido amistoso e tal, a nosa pretensión era dar a coñecer este colectivo que é un colectivo que eu creo que merece toda a atención da sociedade e forma parte un pouco das actividades sociais que a asociación penso que debe realizar, que son esenciais na súa labor. Dicía que culminamos aquel primeiro contacto ca determinación de chegar a unha serie de acordos que basicamente van consistir en dous tipos de cuestións. Por un lado, estará na campaña de Nadal a asociación vai mercar unhas cestas de Nadal de produtos da estrada, produtos daqui da terra da estrada, non só da terra máis amplia, non? Entón, fomentar con eso o comercio local e despois entregaránse os boletos as rifas desas cestas a todos os asociados para que as donen, as regalen aos seus clientes. Nos compramos as cestas a este colectivo e, eso representa uns cartos que lle veñen moi ben, pero o máis importante de todo é un principio de acordo que chegamos, que está elaborándose o contrato para contar cos servicios dunha persona con este síndrome que traballará na asociación en labores de reparto, sempre acompañado por outra persona, porque estas personas teñen o problema que teñen, non? Eu creo, como que decía ao principio, que para a asociación é moi importante esa vertente social, non? Que forma parte de unha actividade que ao final ven a repercutir favorablemente no comercio da estrada. E ese pleno, como lles decía, pleno ordinario, un pleno no que, entre outras cousas, vaise a aprobar unha moción que presentan os tres grupos, neste caso do pleno municipal, posto que hai que salientar que se consensuou xa previamente esa moción, por lo tanto está garantida. O pleno do Concello da Estrada celebrase a partir das 9 da noite de hoxe, 5 de novembro, e prácticamente na orde do día non hai asuntos que teñan maior relevancia. Agás precisamente unha moción na que os tres grupos políticos do Concello estradense, ademais dos non adscritos, acordaban definitivamente instar a Xunta de Galicia a que medie para tentar de evitar que haxa unha coincidencia de datas entre a Feira do Moble e a Semana Verde de Galicia.
Polo tanto, o Pleno, que repito unha vez máis, hoxe toma esa decisión e que, mentres tanto, continúa tamén o que será, en logo se pregunta, me imagino, algún que outro debate, e senón o tempo. Mañán contarémoslo. E agora ímonos a outra historia que nos chega tamén dende unha enquisa, ou ao menos unha enquisa, pero xa máis formal. Falamos do Instituto Nacional de Estadística que se chega a Estrada polo tema agrario. A Delegación Provincial do Instituto Nacional de Estadística remitía unha nota informativa ao Concello da Estrada sobre a realización do censo agrario que se está a levar durante estes meses. En concreto, lembrase que as consultas para a información deben realizarse a través do teléfono 900 804 90. Así mesmo, comunican que nunha segunda fase que comezará en xaneiro de 2010, o personal da Delegación Provincial procederá a recoller a información das explotacións que aínda non cumprimentaran o cuestionario que se enviou no seu momento, o cuestionario censal. Este sábado, día 7, ás 7 da tarde, comezará unha nova edición do Festival de Xoves Solistas que teño aquí na man José Valcárcel. Digo, teño aquí na man un dossier de prensa de todas as edicións anteriores porque, entre outras cousas, este festival, como case todo, medra, para iso está con nós aquí, precisamente para falar do festival, do que vai ser e do que se pretende que sexa unha das persoas que, dende o primeiro momento, porque, lógicamente, é o fillo de José Valcárcel e, ademais, é un dos propietarios de Calzados Esquina, pois José Antonio Valcárcel, moi boas noites antes de nada. Contanos un pouquiño a idea deste festival que está xa a volta da esquina. Boas noites. A idea deste festival xurdeu no 2002 con motivo do 50 aniversario da empresa de Calzados Esquina e, bueno, tuvemos a suerte de que tuvemos unha participación moi boa dos solistas que pasaron polo teatro e iso foi a base para seguir o ano seguinte, o outro, estar xa no 2009 a piques de realizar a octava edición. Agora falamos da edición porque este dossier de prensa que teña aquí non é por casualidade tampouco, senón que se fixe un traballo exhaustivo de recopilación de prensa e demais porque se pretende dar un salto máis. Contanos. Pouco a pouco o certamen está medrando e medrando non só ca participación, sino tamén cas axudas e coas colaboracións institucionais. Xa desde o principio temos a colaboración do excelentísimo Concello da Estrada, cada vez estás implicando máis tamén, porque ahora xa podemos dispoñer dun piano de cola para a actuación dos xoves intérpretes. Desde fai uns anos tamén temos a colaboración total de política lingüística que nos subvenciona con toda a cartelería, con todos os trípticos coas bases, e este ano vamos a intentar darlle un impulso máis. Temos a palabra da Consellería de Educación de mandarnos un asesor técnico, que é o que valora este tipo de actividades, para poder homologalo, acreditalo e que para o ano tamén este representado no certamen a Consellería de Educación, que é un punto importantísimo porque se os xoves intérpretes que están facendo o seu currículum teñen a posibilidade que esta interpretación ou gañar este premio veña acreditado e, como digo, firmado e cuñado pola Xunta, pola Educación, vai ser importante para que medre o número de participantes e posiblemente o nivel, o cual sea moi bo e do que estamos nestes momentos moi contentos. Cantos participantes tenes agora mesmo, ainda quedan uns días, pero me imagino que xa está pechada o que é a inscripción, cantos participantes están neste momento dispostos, cales salientarías, se que salientas algo deles? A inscripción sempre pechamos 15 días antes do evento, porque hai que preparar todo, hai que darlle as partituras ao xurado, hai un montón de cosas que facer os programas de man, e neste momento temos admitidos, porque hai unhas bases que teñen que cumplir, ser menor de 23 anos, estar en conservatorio de música, facer un ingreso nunha cuenta simbólico de 3 euros, e, bueno, e presentar tamén a acreditación e o certificado da Escola de Música ou do conservatorio onde están. E de todos os que formalizaron a inscripción, neste momento temos admitidos, que cumplen car bases, 12 solistas e un dúo. 12 solistas e un dúo que participan a partir repito, xa deste sábado, pois nese festival, e que no mesmo festival se coñece quen son os gañadores, non? Efectivamente, a partir das 7 da tarde empezaremos, participarán primeiro os solistas, pechará a fase, digamos, de concurso o dúo, un dúo de saxofonistas, e despois temos unha actuación final. Desde fai 2 edicións, recordaredes que na sexta edición presentouse unha obra que leva o nome de José Valcárcel. Agora tamén o certamen ten identidade propia, ten unha obra de cámara que durou 7 minutos,
moi bonita, non me canso de escoitala, que foi composta por Javier Comesaña, o director do Conservatorio da Estrada. E entonces, aparte de presentala ese día, vimos que quedaba moi ben o ter unha actuación no momento en que o xurado delibera. Esos 10 minutos que fan falta para a entrega da acta cos premiados, pois damos un pouco máis de música ao público. Sempre queremos facer evidentemente un broche de oro. Este ano temos unha sorpresa en canto ao acompañamento do instrumento, ao clarinete, que non vai ser o piano, e venos a pechar o certamen un xoven, Óscar Esteve González, que foi o que gañou a sexta edición e que xa é profesor de música, está dando clases xa no Conservatorio de Música Profesional de Villa García. E unha última cousa, todas aquelas persoas que queran achegarse ao teatro principal teñen que pagar algo para asistir, poden entrar gratuitamente para velo, eso sí, lógicamente ata o foro do teatro. Efectivamente, a entrada é totalmente libre e gratuita. Nos estamos tratando de fomentar esta actividade cultural e tratar de facer chegar este tipo de música a toda a xente que queire, por suposto que non lle grave no bolsillo, e menos nestes momentos de crisis. Todo o que queira asistir, é importante recordarlo, porque a veces os melómanos, os que lle gusta o certamen, pois algún despista se pásase da data. Todos os que sei que lle gustan, que afortunadamente xa son moitos, estamos por riba da mitade do aforo, sei que van a estar ali, e eu convido a todos os demais que queiran saber o que estamos facendo aí e que de alguna maneira poidan valorar ou colaborar ou dar ideas, que se presenten ese día ali, que escoiten a música, que van a escoitar boa música e axudarán tamén a cubrir unha parte importante do espectáculo, que é ese público que lle ten que dar ese calor e ese aplauso ao participante que está encima do escenario. Por suposto, pois rematamos. Moitísimas gracias por chegar até aquí. Como principiábamos con un dossier de prensa que se sigue incrementando dun festival que ademais estamos seguros que logo desa visita dese, entre comillas, inspector da Xunta de Galicia terá tamén o arroupe necesario para medrar aínda máis logo de todas estas edicións. Xa saben vostedes, 7 ás 7 da tarde comeza ese festival. Moitísimas gracias, de verdad, por chegarte ata aquí e máis que xa moita sorte. Gracias a vos, que sempre estades pendiente, sempre cubrindo esa información, e tamén o temos que agradecer enormemente. Esa é a nosa obriga, José Antonio. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato aquí en Estrada Televisión. Con Mephisto, los dolores de espalda y de articulaciones se verán aliviados. Gracias a la innovadora tecnología SoftTer de Mephisto, los pies cansados son parte del pasado. Zapatos Mephisto, la garantía para un perfecto confort del pie. Calzados a Esquina, distribuidor oficial de Mephisto para Estrada e comarca. O tempo e os números da sorte. A xornada de mañá venres virá marcada novamente pola presencia de baixas presións que nos deixarán o paso dunha fronte cálida durante a mañá e fría pola tarde e noite. Predominarán, polo tanto, os ceos moi anublados con precipitacións en xeral de carácter feble que poderían intensificarse cara a noite co paso dunha fronte fría. As temperaturas ascenderán tanto as mínimas como as máximas. Os ventos soprarán de compoñente oeste, moderados no litoral e máis frouxos no interior. A combinación gañadora do sorteo da Bonoloto de onte mércores é formada polos números 14, 20, 24, 26, 36 e 41. Complementario o 12, reintegro o número 3. No sorteo da 11, tamén de onte mércores, o cupón agraciado foi o 40.442. 40442. E antes da despedida, lembramos titulares.
Empezamos tamén xa de inmediato a traballar na campaña de Nadal, que como sabedes é a campaña que centra toda a actividade do colectivo en todo o ano, aparte da campaña que hai na primavera. Pensamos facer, volver un pouco ao sistema tradicional dos bonos de compra, en torno aos 6.000 euros sortearemos, o que quere decir que imos garantizar que... A Redacción Provincial do Instituto Nacional de Estadística remitía unha nota informativa ao Concello da Estrada sobre a realización do censo agrario que se está a levar durante estes meses. En concreto, lembrase que as consultas para a información deben realizarse a través do teléfono 900 804 90. Este tipo de actividades para poder homologalo, acreditalo e que para o ano tamén este representado no certamen a Consellería de Educación, que é un punto importantísimo, porque se os xoves intérpretes que están facendo o seu currículum teñen a posibilidade que esta interpretación ou gañar este premio veña acreditado e, como digo, firmado e cunhado pola Xunta, pola Educación, vai ser importante para que medre o número de participantes e posibilidades. Unha alimentación deseitada para o seu can pasa por un pienso excelente. En Irmás Picaño queremos axudalo. Por eso, consulte os nosos prezos por paleta. O mellor pienso para cans nos nosos centros da Estrada e Toedo. Atención, dende 9,5 euros o saco de 20 kilogramos. Un producto de calidade. 25% de proteína e o 12% de grasa. En Irmás Picaño queremos axudalo. E punto final por hoxe, señores, a este tempo de información, e queremos facelo de novo con unha mirada hacia atrás. Neste caso, ímonos de volta ao Entroido. Eran os Entroidos de Santeles e era o ano 1992, un ano máxico para este país, ao parecer. En todo caso, nese ano víamos o Entroido con intensidade. As imaxes que lles ofrecemos son proba evidente do mesmo. Mañá citos para a mesma hora, mesmo sitio, aquí en Estrada Televisión. Mais nada, saúdos, moi boas noites, que descansen.
ven, es su dama, ramo de flores. A mí me gusta, ya ven, los labradores.